vou ser moi breve porque xa me dou conta de que falo moitísimo. Non se me pode deixar. Bueno, moitísimas grazas a Concellaría de Igualdade, este un premio especial, un premio lindísimo. Grazas duplas tamén ao xurado e a todas as mulleres que habería máis tamén compartilo con elas, non? Duplas grazas a Marga tamén, porque cando me dixo do premio, dixe, con quen queres estar? Eu dixen, primeiro, ca miña xente, claro, Sarabela, Adorables, todos e todas as compañeras. Quero facer un matiz, a aula dirixe a Fernando, eu son entre os primeiros anos, non? Pero, bueno, somos un equipo entregado, que dixemos a pel, e que nos queremos e ás veces non é tan doado, non son tan doce, e poderán dar fe que me coñece no traballo tamén, ás veces, somos humanos e tamén nos tensionamos, pero o que si temos claro ese proxecto común, esa forza imprescindible, non me vou enrollar, dixen. Tamén quero agradecer a presenza de todos os compañeros e compañeras da Universidade Laboral. Teño 58 anos, empecé a traballar aos 18, polo tanto, tanto na laboral como no Sarabela, moita vidiña xa, e non sería nada sen, sen ninguén deles. Quero adicalo, rematar a xiña, porque o segundo agradecemento a Marga, porque cando me dixo do premio, eu pedinlle convidar a... Bueno, disculpade. Por convidar a 30 mulleres do noso sector teatral, que son mulleres maravillosas, que eu respeto, admiro, quero, bravas, mulleres sensibles, con distintas maneiras de ver a vida, pero todas temos en común a necesidade de dignificar o noso papel. Quero tamén adicar, por suposto, os premios adicarse, como diría Elena, a todas as mulleres da miña vida, que son moitas, pero teño que seleccionar algunhas, entón quero seleccionar, eu sou un pouco rara, teño tres nais, entón quero adicarlle a María Álvarez, que era a miña boa nai, quero adicarlle a Dolores Bóveda, que era a miña tía nai, quero adicarlle a Seriña Bóveda, que era a miña nai filla. Tamén quero adicarlle a miña compañeira, a miña cómplice de todo, Marce, e quero adicarlle tamén a miñas compañeiras de viaxe, unha viaxe que non a Ningures, unha viaxe hacia Lundes, a todas as compañeras de Sarabela e tamén, supostísimo, a Fernando, que dicía, fixen moitos papéis de mulleres e captou a sensibilidade, non fixo parodia, captou. Quero tamén, bueno, non sei, xa presentar, porque senón vai se facer moi longo, e creo que esta posibilidade de encontro que ides compartir todos e todas non é un espectáculo, non é unha obra, non está nin ensaiado. É un acto de xenerosidade, de encontro, sinxelo. Se os vídeos que ides ver son vídeos rudimentarios, como diría Ana Romaní, pero son voces, son facer visible e invisible difícil, facer dar voz a tantas voces silenciadas en unha empresa moi longa e inabarcable, pero a mostra que ides ver estas mulleres formidables que ides escoitar, creo que nos van facer sentir emoción dende o en Vigo ata as estrenas. Bueno, menos mal que non me maquillo, porque senón seguro que acabaría despintada. Moitísimas grazas a todos e a todas por compartir este momento. Ese é a pretensión do que vai vir, compartir. Nada máis, xa son horas. Nada, vou agradecer o imenso compromiso e maior a responsabilidade moita. Bueno, tamén hai que... os tempos están mal, un mundo moi convulso, non hai país no mundo no que a igualdade exista totalmente,
é unha encomenda que temos, é unha obriga con respecto ás que nos precederon e foron loitadoras comprometidas, que temos que enfrontarnos para que tamén as nosas fillas netas tamén o fagan. E nada, moitas gracias.